Ao longo deste 2024, o alcalde de Ribeira, Luís Pérez Barral, presidirá a Mancomunidade de Municipios Barbanza-Arousa. Esta mañá celebrouse o pleno da entidade, onde se oficializou o traspaso de poderes. O rexedor ribeirense sustituirá no cargo o alcalde de Boiro, Xosé Ramón Romero, que veu exercendo este cargo ao longo de 2023. Na súa última intervención como presidente, este último fixo balance do traballo realizado baixo a súa presidencia. Así destacou o inicio de proxectos tan importantes para a entidade como o Plan de Sostenibilidade Turística, o proxecto de Destino Turístico Intelixente ou a implantación do Sistema Integral de Calidade en Destino, entre outros. Estamos no bo camiño. Este ano consolidouse a colaboración pública-privada traballando da man do sector empresarial para realizar proxectos. Consegueuse afianzar a identidade turística no territorio en relación ao turismo etnogastronómico e o Camiño de Santiago. E agora toca actuar ou executar todos os fondos conseguidos que, sin duda, porán a Barbanza-Arousa onde merece estar, na vanguardia dos destinos turísticos nacionais. O novo presidente de Barbanza-Arousa dixo asumir a presidencia co reto de levar adiante os proxectos xa encamiñados, co fin de seguir promocionando esta comarca como mellor destino turístico. Precisamente unha das primeiras citas que afrontará o ente supramunicipal será a súa participación activa a vindeira semana en Madrid, na Feira Internacional de Turismo Fitur, aonde acudirán cunha proposta baseada outra vez na enogastronomía. Temos esa inauguración do documental que presentábamos onte aquí no Pazo de Goiáns, esa historia sobre a conserva na nosa comarca, que creo que é moi importante, non? Resaltar esa historia da economía que segue sendo unha potencia a nosa contorna, e principiará con iso, non? Evidentemente, tamén temos unha axenda de traballo con turoperadores, con outras empresas, para ensinarlle o dinamismo que ten a nosa comarca a nivel turístico.